O corazón. A circulación do sangue. Só hai 3 séculos que cremos nela. Antes, o anatomista belga Andrés Vesalio foi o primeiro que ousou falar dela no 1543. O resultado? Condenaron a ser queimado vivo. Escapou por pouco ao lume da Inquisición grazas ao seu poderoso amigo, o rei Filipe II de España. 10 anos despois, Miguel Servet, español, tamén falou da circulación do sangue. Non obstante, foi condenado por herexe polas igrexas reformadas calvinistas. El si morreu na fogueira. Cando a William Harvey, inglés, se lle ocorreu no 1628 expoñer o papel do corazón na circulación sanguínea, ríronselle na cara. Na Facultade de París, 50 anos despois, o seu decano, o Dr. Guy Patin, dá clase. Non, señores, esas teorías son parvadas, pois como demostrou o noso mestre común, o grande anatomista grego Galeno, é evidente que o sangue non circula. E pola contra, móvese. O corazón propulsa a circulación sanguínea. Pois sí, amigos, ides vos dar conta de seguida. O corazón é un órgano formidable. Co sangue que move durante unha vida humana habería dabondo para encher un tanque de 200 millóns de litros e non é máis grande que o puño dun home. Non vos parece formidable? Sí, un órgano fascinante, xa veredes, impresionante. Ali celébranse ritos máxicos. É un pouco arrepiante, pero fascinante, de veras que sí. É unha viaxe moi longa, fixadevos que vimos da planta do pé. Pero que lle queredes, ali embaixo tamén fai falta o noso oxíxeno para funcionar. Tamén teñen necesidade de librarse dos gases da combustión. É o noso traballo, todo pasa polo corazón, navegamos nun circuito pechado. Vai. O dióxido de carbono non me gusta. Non me gusta, oprímeme. Estamos chegando ao final da vea cava, a vea máis importante do corpo. Aconséllovos que pechedes as mochilas. Xa estamos moi preto do corazón. Xa ves que está cheo. Ai, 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 ai. E a vosa misión que? Xa chegamos á aurícula dereita, un dos 4 compartimentos do corazón. Admirade que maxestoso é este sitio. Os nosos colegas dali chegan da parte alta do corpo, da cabeza, dos brazos. O seu camiño é o camiño que seguimos nós. Traen a este compartimento todo o sangue do corpo, sen excepción, e desde aquí imos aos E pulmóns. como se fai para ir? Vide, E ese ruido forte que se oe, que é? mirade. Vedes agora de que é o ruido? Esas 3 lingüetas forman a válvula tricúspide. Por aí é por onde iremos agora. Pero vide, poñedevos ao abeiro. Senón, xa vos aviso, arrastraránnos cando volvan a abrir.
Atentos, agarrádevos ben. E agora? Mirade, do outro lado está unha das cámaras baixas, o ventrículo dereito. Aí embaixo é aínda máis impresionante. A sístole non vai tardar. Preparádevos, desta vez non nos poderemos resistir. É terrible, eu teño medo. Non, pequecha, somos millóns facendo a mesma cousa con cada latexo do corazón. É a nosa vida. Veña, que nos toca. Veña, rápido, rápido. Sensacional! De veras, mellor cos grandes rápidos. Mirade. É precioso. Ai. Sí. É certo, unha arquitectura magnífica e dunha eficacia extraordinaria. Pensade que eses piares efectuarán 3.000 millóns de latexos ao longo dunha vida. 3.000 millóns de latexos. Sí? Vide, axiña, a ver se podemos apartar. Hai que ver isto. Témolo tempo xusto antes doutra sístole. Agora xa nos toca a nós. Preparados, nenos? Sí, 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 sí. Carafio, non me deu tempo nin para saber que pasaba. Concho, ti tampouco o entendiches. Sensacional, sensacional, bárbaro. Non podemos volver, é atronador. A ver, esta é unha vía de sentido único, pero tranquilos que logo volvemos ao corazón. O que se tarde en ir ao pulmón e dar volta. É rápido, é a circulación menor. Pois eu digo de veras, non dou entendido nada. Pero se é evidente. Claro que sí, xa verás que fácil é. Vimos da circulación maior, é dicir, uns dos pés, outros dos órganos, outros da cabeza, e chegamos todos ao corazón, á dereita. Desde aí propúlsannos ao pulmón para que nos libremos da nosa carga e recollamos oxíxeno. Despois volvemos polo outro lado, polo esquerdo, para que o corazón nos lance e levemos o oxíxeno por todo o corpo. Está claro, non? E quedalle moito aínda a esta circulación menor. Percorremos 30 centímetros por segundo, só bota as contas. Non está mal, Oi. A
Agora recolledio todo, veña. Así se fai. Non lle aconsello que faga iso, señor. Espere un minuto. Deixe que yo explique. Eu non son comestible, créame. Dis que teño un sabor malísimo. E para máis son indigesto. Ai! ¡Alto! ¡Espere! Patrulla 8, póñame coa central. Repito, coa central. Espere, amigo, deixe. Non molesta a ninguén, xa vou eu. Todo moi ben, moi ben, moi ben. Por que o noso camiño é tan raro? Veña, mestre, por favor, explíqueme. Vostede sabeo todo. Demasiada graxa na alimentación, sen dúbida. Pero isto que vedes aquí non é nada comparado co que eu levo visto. Pode ser peor aínda. Desde logo, se a vía está obstruída hai un infarto e iso é unha enfermidade grave. A ver, queredes que vos conte unha historia? Sí que queremos, sí. Vale, moi ben, así tamén podo descansar un chisco. Un día, nunha das miñas vidas anteriores, eu estaba traballando con outros glóbulos nun organismo que non estaba en moi bo estado. Ei! Veña, hai que reparar iso. Hai que tapar iso, veña, vamos. Non, isto é imposible, así non damos feito. Pero hai que facelo, é o noso deber. Que sente exactamente? Uns puntos aí como se me picaran e dores no brazo esquerdo. A golpes. Sí, iso é, doutor, a golpes, iso mesmo, e quedo sen alente por nada. Moitos excesos, a súa circulación non anda ben, nada ben. É só iso. Como que só iso? Podería ter vostede un fallo grave se non toma medidas enérxicas. Voulle dar un tratamento e nada de tabaco, de alcohol, de sal nin de graxas. Nada de nada, un réxime severo, entendido? Nada de alcohol, si, home, si. A túa saúde. Nada de graxas. Esquecíame. Aí está, nunca hai fume sen lume. E como era de esperar, a cousa acabou un infarto.
Porque, claro, coas graxas acumulándose as vías obstruíronse de todo. Non podíamos pasar. A iso chámaselle trombose. Pero ao final salvouse. Salvouse, pero pasou no mal. Os humanos ás veces non son serios. Veñan, rapaces, andando, que perdemos moito tempo. E agora imos camiño dos alvéolos. De veras, a min o dióxido de carbono non me gusta. Os alvéolos, xa logo imos ter aire puro. Que ben, encántame. Non cargues demasiado, Emo. Ala, agora xa está, rapaces. Temos un traballo que cumprir. Compañeiros, estes vasos capilares non son todo festa. Vos! Mirade, todas esas veas pequenas veñense unir a nós para formar a gran vea pulmonar que nos volverá a levar ao corazón. Por aquí! Veña! Por aquí! Ai, ai. E logo que pasa? Pois pasa que o corazón está ao servizo de todo o organismo. Cando hai unha urxencia, como neste caso, acelera o ritmo para mandar reforzos e habituallamento. Ai, non vos parece que o corazón é unha máquina maravillosa? E por que non facemos o noso traballo sen o corazón? Porque só el ten a forza necesaria para mandarnos onde debemos ir. Sen el, a circulación para. E murcharía todo por falta de alimento, entendedes? Pois eu, a verdade, non entendo nada de nada. Oh, non vayas a empezar outra vez. O noso percorrido da circulación menor acaba. Logo imos chegar outra vez ao corazón. Ao lado esquerdo, se non me engano. Pídolle mil desculpas, amigo, pero se non me engano, vexo ali un cliente para mí. Veña, que temos que ir indo, nenos. Aí vou!
aquí, Globina! Ai, señor, nunca pasei tanto medo en toda a vida. Atronador, de veras, é genial. Mirade, chegamos daí do pulmón dereito e por aí chegan outros compañeiros do pulmón esquerdo. Veña, preparádevos para o descenso ao compartimento inferior, o ventrículo esquerdo. Será o noso último salto. Fabuloso, verdade? Estamos no máis potente dos 4 compartimentos do corazón. Desde aquí sairemos para a viaxe máis longa. Por aí. ¡Que maravilla! ¡Imos ao corazón! Ela volve. ¡Imos ao corazón! Que Ai, o corazón! Ai, que ben! Gústame moito! Ai, que viaxe máis bonita! Contra. Iso foi. Precioso e terrible, verdade? Xusto, sí. Sí, é certo. Exactamente. Iso mesmo. Iso é porque o ventrículo esquerdo é 7 veces máis potente que o dereito. 7 veces? Como é 7 veces? Como xa vos dixen, fai falta moita máis forza para mandarnos á circulación maior. É unha viaxe moi longa. Completo de momento, veña, circulen. Esta vez non imos ao brazo dereito. Nin tampouco cara ao cerebro. Que mágoa, sería apaixonante. Xa nos tocará outra vez. Moi ben, nenos. Agora imos facer unha volta grande. O abdome, o fígado, o bazo, os intestinos, quizáis as pernas. Moito ánimo e adiante. Non hai órgano máis fascinante que o corazón. Xa veredes, logo volveremos. Pero dígame, mestre, o corazón non descansa nunca. Non está feito para a calma nin o descanso. Está feito para o entusiasmo, as emocións, o amor, en fin, para todo o que lle dá alegría á vida. Sí, non hai órgano máis fascinante que o corazón. O corazón, 10 centímetros por 15. Peso, 300 gramos. Caudal, 5 litros de sangue por minuto. 8.000 litros por día. Máis de 200 millóns de litros durante unha vida humana. O corazón, 10 centímetros por 15. Peso, 300 gramos.